O magosto é a celebración onde a castaña é a protagonista e coincide ca data de recollida. A data de referencia é o día de todos os santos, pero podes adiantar a mediados de outubro ou atrasar ata o día de San Martiño. A proximidade ao día de defuntos deu a orixe de que a castaña simbolizaba a morte e o viño novo a vida. Antigamente, cando era recollida dos castiñeiros, facíase aí, agora pode facerse nun sitio fértil ou literalmente na casa. Facíanse grupos de nenos, nenas, chavales e chavalas, os chavales bebían viños e os nenos coa tiña das castañas pintábanse a cara. Polo que representa a orixe da denominación, non está clara a procedencia da voz magosto. Segundo unha hipótese, viría da expresión latina magnus ustus, fogueira grande, pero a explicación máis repetida lévanos a cabo a xuntar este sustantivo co verbo agostar.